Si bien es cierto que en estos momentos sí se están realizando determinadas obras en San Francisco, la realidad es que se trata de una actuación de urgencia puntual. En este momento, en consecuencia, se está traballando ali con toda normalidade para invertir ese casi 1,5 millón de euros, que de alguma maneira nos dá certa tranquilidade porque sabemos que non se vai a producir, de consecuencias meteorolóxicas ou de outro tipo, pois un deterioro irreparable, non? Pero, de cualquier maneira, creo que sempre é importante que haxa unha sensibilización cidadana para apoiar certas cousas. Sin embargo, en el juzgado sigue paralizado el proyecto del archivo y la biblioteca, a la espera que un juez tome una determinación. En ese sentido, este colectivo recoge firmas para tratar de agilizar el proceso. Si tamén lle vai a chegar, porque así nos comprometemos a enviarlo ao xuez, parte un número importante de persoas que firmaron, pois tal vez somos capaces entre todos de sensibilizalo o máximo para que permita continuar coas obras unha vez que se faga este primeiro proceso e despois continuar hasta rematar con elas, non só no claustro, que era o que máis nos preocupaba, senón tamén no que era o arquivo e a propia biblioteca.